Non fai falta, simplemente fai falta ter a vontade política de poñelo en funcionamento dunha vez e deixarse de simplemente lanzar propaganda e intentar en esa iniciativa facer recaer toda a responsabilidade na alcaldía de Vigo, eliminando ou non falando da responsabilidade que ten a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia intentou que toda a responsabilidade caía no Concello, que non quería pagar, pero non fixo realmente ningún tipo de explicación pública real de cal é a proposta, e sí que había unha proposta que, polo que se coñece dela, era excesivamente cara para a cidade de Vigo e que, polo tanto, era inaceptable e inasumible. Falaba de, entre as maravillas, de que vai a sacar 140.000 coches que andan pola cidade, certo, Vigo un atasco completo, determinadas horas puntas e os días de chuvia é insoportable andar por Vigo, pero tamén vai reducir moitísimos accidentes de tráfico e os atropelos. Polo tanto, é outra cuestión que hai que poñer en valor e que parece mentira que a estas alturas ainda non a teñamos. Ademais, cerca a Travi, nos din, cuantifica que o 1% do Producto Interior Bruto as perdas de horas de traballo e custes inducidos aos vehículos debido ao tráfico. Do 100% das horas de traballo perdidas, o 70% teñen orixen na conxestión do tráfico. Pero tamén falamos dun plan metropolitano que debe de garantir un mellor servicio a parte do transporte urbano e interurbano nos enlaces do transporte de ría. En este senso non entendo como se nos veñan aquí ahora con esta iniciativa, que eu sigo pensando que non é máis que descargar culpas, cando, creo que foi no pleno anterior, votaron en contra de que non se reduciran os barcos da vía de entre Cangas, Moaña e Vigo, sobre todo nos horarios que utilizan traballadores, traballadoras e estudantes. Vostedes votan en contra e ahora nos venen aquí a falar das excelencias do transporte metropolitano. Pero tamén cómpre falar do transporte ao aeroporto de Vigo. Aeroporto de Vigo como unha illa. Chegar ao aeroporto de Vigo é máis complicado que chegar ao aeroporto de Compostela e eu non sei se non levará incluso máis tempo. É un auténtico escándalo. Pero tamén podemos falar de como está conectada a estación de ferrocarril de Vigo co resto da cidade. Eu que vivo, digamos que no meollito, en plenas travesas, para ter un autobús que me leve a estación de tren, non teño ningún. Non hai ningún autobús que vaya de travesa a estación do ferrocarril. Te deixan na parte de arriba. Polo tanto, estamos falando de moitísimas deficiencias no transporte urbano e no transporte interurbano. Non quero xa pensar que veñas noutros sitios como pode ser Valadares, Coruxo, incluso dentro da propia cidade de Vigo, xa non digamos si veis de outras zonas da área metropolitana. O alcalde de Vigo tamén anunciou aí atrás que se iba a restringir o acceso aos bonos de vitrás aos cidadáns que non estén padronados en Vigo. Un auténtico erro por parte do Concello de Vigo. Eu creo que en esa pelea entre Partido Popular Xunta, Partido Popular Vigo e a Alcaldía de Vigo, o único que están facendo, e esta é unha desas medidas, que volva a castigar normalmente os máis débiles. A xente que utiliza, as persoas que utilizan o transporte público non son millonarios. Van en transporte público e fan todos esos transbordos e perden horas do seu tempo para chegar desde casa ao posto de traballo ou desde casa ao instituto ou desde casa ao hospital ou desde casa a facenda, porque temos que recordar que Vigo é a cidade onde ten que ir toda a poboación da área metropolitana obrigatoriamente para determinar os servicios públicos e que teñen un posto adicional para estes cidadáns que a Xunta nin cubre, nin contempla e que leva 30 anos ignorando. Polo tanto, o único que se fai é obrigar os máis presudicados, máis débiles, a pagar nos seus petos a incompetencia e a ineficacia do goberno galego e do goberno de Vigo. Polo tanto, non vamos a apoiar esta iniciativa, es que nos vamos a abster porque realmente é que non propoñen nada. Non propoñen nada, le piden ao alcalde de Vigo únicamente que favorezca o plan e os concellos que favorezcan o plan, pero non se falan esta iniciativa do papel que ten a Xunta de Galicia, que ten que ser que dinamice e poña os cartos necesarios para que este transporte metropolitano da Ría de Vigo se sea unha realidade. Nada máis. Moitas gracias.